Participan nesta edición 47 expositores que van manter cita con compradores e importadores de 18 países. Aproveitamos este acto para darlles a todos eles a benvida a Galicia e agradecerlles a súa disponibilidade para incluir viño galego de calidade no seu catálogo de produtos. Bos días, estamos nunha nova edición do Vinisterrae, pois presentando aquí o noso viño. É un sitio estupendo porque é un portal onde nos dá visibilidade, sobre todo de forma internacional e nacional. Nos a través da presencia aquí, pois hemos conseguido vender fora do noso país, pois para Holanda, tamén para outras comunidades autónomas como Asturias e Cataluña. Pois este ano esperamos facer clientes tanto aquí na zona de Madrid, onde nos falta distribución, e tamén no Reino Unido, en Escocia, que parece que teñen moito interés polos viños que elaboramos. Me estaba acordando de Plinio el Viejo, in vino veritas, en el vino está la verdad, o con el vino hay que decir la verdad, de ese licor de dioses que diría Molière. O caso é que estamos, o dixo o director xerente de Espourense, ante unha feira internacional, non é baladí, non temos todos os días feiras internacionales, 100% profesional e de produtos de calidade que o vino. E como non, a Diputación de Ourense, institución a que represento aquí, ten que estar porque o sector vitivinícola é un sector estratégico para esta provincia e para Galicia en xeral. Soy el enólogo de Bodegas Viñaqueira del grupo Matarromera y estamos aquí con 3 bodegas que están presentes en el grupo aquí en Galicia. 2 en el Ribeiro, en Castrelo de Miño, en el Valle de Castrelo tenemos Casar de Vide, en el Valle del Labia San Clodio, y de Rías Baixas venimos desde Salvaterra de Miño en el Condado con Viñaqueira. Es la segunda vez que estamos, la primera vez fue hace 2 años. Y bueno, estamos haciendo contactos a la exportación y siempre es una vía y más hoy en día. Un verdadeiro prazer e unha honra tomar parte deste acto de apertura inaugural desta Feira dos Viños de Galicia, este Vinisterrae, onde podemos decir que é un punto de encontro dos profesionais do mundo do viño de Galicia e tamén daqueles amantes que apostan por eses viños de calidade. Galicia é terra de viño, tamén esas paisaxes que están esculpidas polas nosas vides. Ao longo de todo o século, tradición con tradición, se ten traspasado todo ese gran coñecemento que temos sobre o bo facer dos nosos viticultores e os nosos aregueiros. Temos un elemento diferenciador en Galicia, que son esas variedades autóctonas, que son as que neste contexto internacional dos mundos dos viños nos están dando ese elemento diferenciador que nos permite seguir posicionando nos mercados internacionais.